Bueno, María, sempre tocamos todos os xéneros, non? O intentamos... Procuramos e eh, variar. Vamos, vamos, variando, non? Pero eh, este, digamos que é unha mezcla de dous xéneros. Por un lado é un ensayo e por outro lado é banda deseñada. Pois sí, en concreto é un estudio sobre a banda deseñada, os pioneiros da banda deseñada galega, entre o 1971 e o 1979. É un, é un estudio período estudio específico, cortiño. efectivamente, dunha época, non? de Xulio Carballo, que é un, un un licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade da Coruña, e que, pois, bueno, ya trae o tema da banda deseñada, fixe un estudio, entón, eh, nestes primeiros anos, o, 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 artista Raimundo Patiño foi o que, digamos, que, non sei como se di, o pistoletazo de salida, non? O daba o pioneiro, o pioneiro, o pioneiro porque se sí, bueno, así, non? Da, sí, sí. da banda deseñada, e xunto con el, pois Xaquín Marín foron os que empezaron a, a, dar voltas a todo isto. Non? neste, neste libro pois, pasa por diferentes autores, diferentes obras. Hai unha cosa que me chama a atención, que lieu aquí así no, no saúdo, así de entrada, que di... Eh, eh, a banda deseñada galega dos 70 veñen encargadas de crítica social, empregan o galego como lingua, traen retranca e humor, dialogan co underground americano e coa vanguarda europea do xénero e aínda introducen parámetros da arte celta ou da abstracción xeométrica. É dicir, temos tradición, vanguarda, todo, todo, todo. temos de, eh, non mo, idioma... Non houve cóctel re... máis explosivo. Eh, on, eh reivindicación... <laughs> sí, non eh, man. Xa te digo, eh, eh, a resulta me. Eh, ti crees que ten que ten bastante seguidores a banda diseñada? Si, sí, eu creo que incluso cada vez máis. Tamén se digo unha cousa, é un mundo aparte, totalmente do do libro, do outro tipo de libros. É dicir, eh a banda diseñada ten moitísimos artistas, ten moitísimos seguidores e ten moitísimos eh estilos. Dentro de, de, de Eu dentro de un que que me sinto totalmente perdida porque coñezo moi pouco de banda deseñada, non? E pareceme que hai que ter moitísimo coñecemento desta materia para poder trabajala un pouco, a verdade eh, que como, bueno, como todas as artes sempre teñen algo de reivindicación, sí. de de protesta, de de vanguarda, sí, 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 pois sí. eh a banda deseñada tamén. Pois pues eso, Raimundo sería... Patiño e Xaquín Marín foron os que, uh -huh. os que os que empezaron, que empezaron, ¿no? empezaron. Pero bueno, sí, sí. a partir dai, aí pois pues, xorden por toda Galicia, non? Distintos autores. Pois mira, para autores... empezar a coñecer Eh, o cómic eh, en, en Galicia Porque claro, sempre pensamos que aquí non hai e que todo vende fora Non de América, ou de algún sitio E aquí en, en, Galiza, en Galicia hai Entón, vamos a recomendar os pioneiros Para como inicio, sí, a ver si, a a si nos enganchamos A a banda deseñada e ademais sempre traemos algo de banda diseñada de Sí, City procuramos, si, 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 pouco, creo que o dos últimos foi aquel da tumba de Brogán, Ah, no, que no, por certo, xa de... o, sea, o leín, <laughs> que gustoume moito. deberían facer eh hasta sirve como argumento para unha película ai pues. e si non tamén, así, tanto de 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 animados como como con sí, persoas sí, é moi interesante, eh o libro volvemos a a recomendalo. Pero bueno, para empezar vamos cos pioneiros da banda deseñada en galega, un período moi pequeniño do 71 ao 79, 79, pero moi ilustrativo do que do que do que son os cómics eh en Galicia dos inicios.